Como sabedes, Xingala naceu en Lugo, creceu na Terra Chá e formouse en Santiago de Compostela, que é donde vive. Estudou Filoloxía Galega e alá polo ano 85 tiven a sorte de coñecelo nun piso de Castón de Ouro, non? Tiña amigas porriñesas e aí estábamos. Algúnas están aí no público tamén as súas amigas porriñesas. Na actualidade, desde o ano 88, é o director do Servizo de Normalización Lingüística da Universidade de Santiago. Tamén foi bolseiro do Instituto da Lingua Galega, bolseiro na Unidade de Traducción do Parlamento de Galicia, funcionario traductor do Diario Oficial de Galicia. Como ben sabedes, moi vinculado á lingua, a promoción da lingua galega, a normalización lingüística. Tamén estivo adscrito ao Instituto de Ciencias de Educación, como persoal científico, coordinador do Comité Técnico de Especialidade do Consello da Cultura Galega, didáctica da lingua tanto en Río de Xaneiro, en varias universidades de Brasil. Pero creo que nos reúne hoxe a súa parte literaria, a súa faceta de escritor. Que clubs de lectura non leron? Pois O Achado do Castro, Comedia Bífida, Atranco no Banco. Lecturas moi importantes porque son lecturas de teatro e sabemos que cando sacamos estatísticas de xéneros literarios, o teatro non é do máis lido nos clubs de lectura, pero tamén libros de relatos como Instrucións para tomar café, novelas como Instrucións para tomar café ou Menú de enganos, ou novelas como Mar de fondo, Camiños na auga ou Noite de temporal. Creo que son libros que vos coñecedes porque seguramente nos vosos clubs de lectura xa foron lidos, por eso están aquí, el está aquí. E o que lle destaquei o día que tivemos que falar desta boa nova era que era moi importante para nós que estivese o teatro, que estivese a lingua e que estivese o humor. Eu creo que é do que nos quere falar el hoxe. Grazas. Bueno, bos días de novo. Ao longo destes 45 minutos, máis ou menos, vou falar, como adiantaba Paz, de tres cuestións, non? De teatro, de humor e de lingua. Falarei un pouco de teatro, algo tamén de humor, e se me dá tempo, pois detereime un pouco máis sobre a cuestión da lingua. Non trátase de tres asuntos que forman parte da maioría das miñas obras. Son tres cuestións que dunha forma ou outra en case todo o que escribo están presentes. Empezo entón co teatro. Eu son autor de teatro, tamén de narrativa e tamén de ensaio, sobre todo de ensaio divulgativo, non? Tamén publiquei algo de poesía hai moitos anos, non como libro individual, sino, en volumes colectivos. En realidade son 3 ou 4 poemas nada máis, todos eles dedicados a unha rapaza da que eu estaba perdidamente enamorado na miña xuventude e que hoxe en día está felizmente casada con outro. Ese feito fíxome comprender moi axiña que a miña carreira no terreo da poesía non me iba a ter moito percorrido. Eu empecé a escribir porque sempre me gustou moito ler. Segundo a expresión de miña nai, eu devoraba libros. E ler e escribir son sempre algo que vai xunto. Lembro un encontro con lectores, co primeiro gañador deste premio, con Agustín Fernández Paz, e el explicaba aos rapaces o de ler e escribir cunha moeda de 2 euros na man. Ensináballes a moeda e dicíalles, vedes, esta moeda ten 2 caras, pero é unha única moeda.
pois ler e escribir son tamén iso, e eu creo que é unha explicación moi atinada, unha explicación xenial, e a que eu me abono completamente. Pero como se pasa de ser lector a escritor? Eu creo que realmente non hai un paso, esas dúas cousas van xuntas. Se che gusta moito ler, seguro que tamén che gusta escribir. É verdade que si hai unha diferenza entre escribir e publicar. Eso si é diferente. Pero eu non imagino un lector, un gran lector, que non escriba. O que pasa é que a mellor non fai público, non publica o que escribe, ou non o conta, ou ni siquiera fai público o feito de que escriba. Pero probablemente todos os grandes lectores escriben, ou escribiron algunha vez algún poema, ou algún relato, ou algún diario, ou algo así. Eu non creo que haxa grandes lectores que non escriban. E ese foi tamén, en certa medida, o meu proceso. Comecei cun diario, que aínda conservo, aos 15 anos, eso é escrita íntima, e dei o salto á escrita pública, por decirlo de alguna forma, por unha cuestión puramente crematística. Na miña adolescencia, os poucos cartos que me daban meus pais non me chegaban a nada, e no instituto no que eu estudaba, como en moitos outros centros, había un certame literario que tiña un premio metálico. Se non lembro mal, o premio metálico eran 1000 pesetas, que son hoxe en día 6 euros e dan para 4 cafés. Pero 1000 pesetas en segundo de BUP, a finais dos 70, era unha pequena fortuna. As fichas dos coches eléctricos valían 5 pesetas. Con 1000 podíanse dar, voltas para tamarearse, Presenteime a ese certame do instituto e gañei. Eu sospeito que éramos moi poucos os que nos presentábamos. E entón, o ano seguinte, o de terceiro de BUP, pois tamén me presentei, e volvín gañar. E presenteime a outros 2 certames máis. Un creo que era nun instituto de C, que facía o certame aberto a todos os escolares de Galicia, e outro era unha asociación cultural de Vilalba, da vila na que eu vivía, e o premio, aparte de algún premio metálico que non lembro, era un lote de libros, recordos perfectamente. Un deles era o ciclo do Neno, de Neira Vilas, un volume de Acal, que reunía memorias do Neno Labrego, aqueles anos do Moncho e cartas a Leno. Outro libro era Cousas de Castelao e o terceiro era o Catecismo do Labrego de Lamas Carvajal. Eu podo dicir que empecé a escribir en galego antes de ter ningún libro en galego, porque eses 3 libros que gañei co certames foron os 3 primeiros libros en galego que houbo na miña casa. Ese mesmo ano, no instituto, houbo un cambio que, a verdade, non sei moi ben a que se debía, pero mudou prácticamente todo o profesorado. E veu moito profesorado novo e de fora. Había uns profesores que viñan de Castela León, de Madrid, de outros sitios. Agora podo comprender que, supoño que estaban ali como no exilio e que se aburrían bastante, pero a verdade é que fixeron un labor espectacular, porque dinamizaron o centro por completo. O Instituto de Vilalba era un centro máis ou menos aburrido, por dicirlo de alguna forma, e ese ano fixeron certames literarios de fotografía, exposicións de botánica, de fotografías antigas, fixeron moitísimas cousas. E entre esas cousas que fixeron, un profesor de literatura española, que a mí non me daba clase, montou un grupo de teatro. Eu non participei nese grupo de teatro, pero asistín á representación. E a min aquelo marcoume, gustoume moito, non recordo sequera que obra de teatro era, pero eu quedei maravillado por aquilo. O ano seguinte, todo ese profesorado marchou, só estivo un ano, pero o profesor deixou un grupo de teatro capaz de autoxestionarse. Quería ensinarvos unha foto que me fixo a profesora de matemáticas cando gañei ese certame literario. É das poucas fotos que hai daquela época, que non había móviles e había menos imaxes, pero ese son eu aí orgulloso co diploma que me deron. O grupo de teatro seguiu funcionando e eu unínme a él en canto puide.
E un dos problemas que tiñamos era buscar textos para representar. Pero como eu gañara xa 2 certames literarios, vinme arriba e dixen, non vos preocupedes, que fago eu unha obra de teatro. E fixen unha, representámola, creo que se titulaba Ambulatorio Especial ou algo así. Estaba ambientado nunha consulta dun ambulatorio da Seguridade Social. E representámonos en Santo Tomé de Aquino, que daquele era o patrón dos bachareles. E funcionou ben, tivo bastante éxito, e entón fixemos unha segunda montaxe de outra obra, que era unha especie de dramón rural escrito en verso, que incluso representamos nalgúna outra vila. Bueno, funcionou moi ben, e para o ano seguinte, pois decidín escribir unha comedia de romanos, que se titulou O Achado do Castro. E do que teño algunha foto desas primeiras representacións, bueno, estes son as portadas dos libros, ese que está aí no medio de gravata son eu, facía o papel de presentador, por eso non coincide co vestuario do resto. Os decorados pintámolos a man. Bueno, eu teño moi bo recordo das montaxes teatrais que fixemos no Salón de Actos do Instituto, no Instituto de Vilalba. O Instituto de Vilalba é un instituto antigo e ten, como moitos outros institutos antigos, un salón de actos que se presta moito para representacións e para outro tipo de actos culturais. Case todos os que vedes aí hoxe son profesores de instituto. Unha das soldados que está aí con esa vacinilla e un cacho de escoba na cabeza é miña irmá, por exemplo, que se dedica a eso. Bueno, pasámoslo moi ben, é todo traballo artesanal, como vedes por aí, pero foi unha boa iniciativa. Pero, bueno, despois vim estudiar a Santiago e durante 5 anos tiven que buscarme a vida aquí e a miña vinculación co teatro e coa escrita quedou aí. Contovos un pouco todo isto porque creo que é importante reivindicar o labor do profesorado, sobre todo nesas idades, a hora de despertar vocacións literarias ou teatrais. Probablemente, se non houvese ese certame literario do instituto, eu non escribiría. Ou se ese profesor non montase ese grupo de teatro, eu, a mellor, non atoparía o teatro no meu camiño. É algo que hai que agradecervos e é tamén para vos unha responsabilidade. Se non tiñades bastante con facer as programacións, esa é outra máis. Ben, vime a Santiago e o teatro quedou aí, pero un ano ao rematar a carreira vin na prensa que en Cangas, no Concello de Cangas, había un certame literario de teatro cómico e festivo. Era algo así, premio Xiria de creación teatral. E, bueno, lembreime do meu Achado do Castro e pensei que podería encaixar aí. Claro, estaba escrito con meu galego de Vilalba, anterior ás normas, e baseado un pouco nesas 3 lecturas que tiña, Neiravilas e Lamas Carvajal. Había apóstrofos e guións por todas partes. De maneira que, bueno, pasei no Olimpo e enviei-no a finais de curso. E despois, agora non me acordei máis. Perdín o recorte do periódico onde estaba a convocatoria do premio, non sabía cando se fallaba, e agora que veo o Bran, eu esquecíme destas cousas, pero ao final chamáronme e resulta que gañara o premio. E o premio, cando empezas a túa carreira, pois a parte da dotación económica, que era modesta, si tiña algo moi interesante, que era a posibilidade de publicar ese libro. De feito, na entrega do premio, comentáronme que falara con Pancho Pillado, con Francisco Pillado Maior, que coordinaba daquela a colección de teatro Arlequín de Sotelo Blanco. Mandeille unha carta, respondeume dicindolle que lle interesaba, mandeille o original e díxome que o ian publicar nesa colección. Eu estaba encantado, iba a ter un libro publicado aos meus 24 anos. Pero, bueno, pasou o tempo, eu mudeime de piso varias veces, pasaron 2 ou 3 anos e nin volvín a saber máis, nin me preocupei tampouco. E un día que estaba dando un paseo vestido de soldado de artillería antiaérea por Ferrol,
ao pasar por diante dunha librería, vin o meu libro no escaparate. E entón entrei e comprei, porque ao fin e ao cabo era o meu libro, non? Claro, eu daquela ignoraba un pouco todo isto. De feito, eu tardei uns anos aínda en saber que había que asinar un contrato de edición, por exemplo. E fun uns cantos anos despois ante o asombro e o espanto do editor. Como non viñeches antes, non sabía que tiña que vir. En fin. O Achado do Castro é a miña primeira obra e da que durante un tempo me avergoncei un pouco, porque eu quería ser un escritor serio e O Achado do Castro é unha comedia escrita por un rapaz. Agora non me avergonzo en absoluto. É un libro que ten un éxito que me sorprende ao longo dos anos, porque os rapaces de agora son moi distintos aos que éramos nós antes. Sin embargo, este libro, de alguna forma, segue conectando con eles, segue habendo un humor que aí funciona, e é un libro que ten un percorrido moi longo. Hoxe en día, unha tiraxe normal de unha obra de teatro en Galicia é modesta, andar sobre os 500 exemplares, e moitas veces non se venden todos. O Achado do Castro leva máis ou menos uns 30.000 exemplares vendidos, o cal é algo que me sorprende e que me gusta. Bueno, como non conseguía ser un escritor serio, decidín facer da necesidade de virtude e animeime con un segundo libro de teatro, houve algunha novela polo medio, pero que foi Comedia Bífida, que seguramente coñecedes moitos, pois eu creo que é un libro meu que engarza de mellor maneira eses tres aspectos dos que estamos falando hoxe. Teatro, humor e lingua. E, bueno, e despois dese, viñeron algúns máis, publiquei unha obriña de teatro breve que seguramente non coñezades, que se chama Planificación Estratégica, e tamén participei na montaxe teatral, con textos de Bicos con Lingua, no que no ano 2014, me parece que foi, gañamos o María Casares, non? E despois, finalmente, xa no ano 2019, de o prelo a tranco no banco, sobre todo porque hai unha demanda moi grande deste tipo de textos. A tranco no banco é unha comedia disparatada na que un director intenta roubar a súa propia oficina. É disparatada, pero non tanto, porque eu, de feito, a fonte de inspiración desta obra de teatro foi unha noticia da prensa. E, bueno, eu lín a noticia e dixen, aquí hai unha historia que hai que contar, non? Bueno, hai un déficit moi grande de textos teatrais adecuados para centros escolares. A parte do circuito teatral profesional, hai unha constelación de grupos de teatro escolares, de primaria, de secundaria, de asociacións culturais, de asociacións de veciños, de centros da terceira idade, e aí hai demanda de textos que sexan simpáticos, que sexan agradables de montar. E iso é tamén, para moitos actores e actrices, unha maneira de comezar. A min éncheme de orgullo saber que moitos actores profesionais hoxe en día en Galicia empezaron representando precisamente o Achado no Castro nos seus colexios, nos seus institutos, en outros sitios. Eu son consciente de que este teatro que eu fago é, sobre todo, de teatro para lectores, tamén se pode representar, non? E estou moi agradecido pola boa acollida. Interésame tamén moito o valor pedagóxico que ten o teatro. Un dos déficits do sistema educativo é moitas veces a capacidade para poder expresarse oralmente cunha certa corrección. Todos sabemos falar e cando chegamos ao colexio somos pequenos xa falamos. Pero unha cousa é saber falar e outra cousa é saber
elaborar o que se chama técnicamente un discurso oral formal. Ser capaces de enfrentarse a un público, ainda que non sexa tan numeroso como este, que é algo que nos impón. E falo disto con coñecemento de causa, porque nisto traballamos na universidade. Os rapaces agora, ao rematar a súa carreira, teñen que defender un traballo de fin de grado, un traballo de fin de mestrado, unha tese de doutoramento, por exemplo, e hai xente que ten moitas dificultades, porque iso non se ensina. E o teatro serve tamén para desenvolver capacidades orais, para saber estar diante de moitas persoas que te miran, que iso é algo dificultoso. Eu creo que ese é un valor pedagóxico do teatro que está por explotar e o que se lle pode quitar moito partido. Non me quero pasar do tempo, vou falar un pouquiño sobre humor, non? Para min, o humor é unha cousa moi seria. E interésame, sobre todo, desde dous puntos de vista. Por un lado, o humor como lubricante, como excipiente para enviar mensaxes. Nas primeiras páxinas de Comedia Bífida aparece unha cita de Dario Fo. Dario Fo é un autor italiano que lle deron o premio Nobel, un autor de teatro. A súa obra máis relevante está publicada en galego, hai uns días, publicou na Galaxia, Morte accidental de un anarquista. Bueno, esa cita que eu poño en Comedia Bífida de Dario Fo di así: o humor fainos entender o valor da verdade, forzando o grotesco pode chegar a entenderse a verdade. E creo que eso é moi certo. Moitas veces o humor serve para decir cousas que de outra maneira sería moi violento ou moi ríspido. O humor é un excipiente indispensable. E unha maneira tamén de enganchar ao lector. Unha das responsabilidades dos escritores é conseguir que os lectores non pechen o libro. E pechar un libro é un dos dereitos universais dos lectores. Isto non me gusta, non o leo. Ás veces hai que facer así, todos o fixemos algunha vez. Outras veces tamén hai que darles unha segunda oportunidade, porque ás veces os libros precisan dunha idade, ou dunha madurez, ou dun momento. E un libro que nos pode resultar un pouco atractivo nunha ocasión, pode ser moi interesante noutra. Eu uso o humor tamén nese sentido. Porque tamén o sentido do humor é algo que para min é imprescindible na miña vida. É algo que aprecio enormemente nas persoas. Alguén que carece de sentido do humor, para min, carece de atractivo en moi grande medida. E a estas alturas xa non é necesario decir que ter sentido do humor non é o mesmo que ser gracioso, son cousas distintas. Alfredo Brice Echenique decía que o humor é un pararrayos vital, e eu estou moi de acordo con esa afirmación. Cando coñezo a alguén e vexo que esa persoa é capaz de rirse de si mesma, de non tomarse demasiado en serio, esa persoa a min xa me gañou incondicionalmente. Os meus libros de relatos, Menú de enganos ou Instruccións para tomar café, son un pouco un compendio de situacións de humor serio, no fondo. Interésame tamén o humor polo noso humor. O humor é unha creación cultural. Existen case tantos tipos de humor como culturas, como linguas. Hai características universais. Normalmente, cando alguén se cae, se non se manca, sobre todo, todos nos rimos, ou cando o payaso tira a tarta de nata a outra persoa. Pero hai outras cousas que son máis exclusivas. Hai un humor galego? Eu non o sei, pero penso que sí. E que se trata dun humor que funciona especialmente aquí. Pensade en el Club de la Comedia. Non hai humoristas galegos. E algúns intentaron. Eu sei que Carlos Blanco estivo por ali, ou Touriñán. E Carlos Blanco e Touriñán funcionan moi ben en Galicia. Pero temos unha maneira un pouco distinta de ver as cousas. Eu creo que, ao fin e ao cabo, esa particularidade do noso humor non deixa de ser
unha variante do que se chamaba hai moitos anos o noso feito diferencial, unha expresión que hoxe está pasada de moda, pero que eu penso que está moi vixente. E eu creo que os galegos en xeral somos uns excelentes humoristas. Seguramente todos coñecedes este edificio que é a sede da SGAE en Santiago de Compostela, a Sociedade General de Autores. Un edificio monumental, como vedes aí. Eu teño oído a Cándido Pazó referirse a ese edificio como a Nosa Señora da SGAE. E penso que é moi atinado. Tanto a ese nivel como na aldea de Ourense da miña muller, por exemplo, hai un matrimonio que fixeron unha casa e foise un pouco das mans. E é moi grande e viven eles dous sós, porque os fillos xa se foron a Suiza e a casa de Amparo, pero os veciños chamanlle o convento da Amparito, que é unha maneira tamén de dicilo. Ese humorismo funciona moi ben aquí. E é algo que se posa a orella podelo captar en moitísimos sitios. O meu fillo foi a semana pasada, ou hai 15 días, ao Rally de Noia, e como sabe que a min estas cousas me interesan, trouxome dúas expresións fantásticas. Da xente que estaba vendo os coches, pasou un coche destos así, que casi sae na curva e que, non se foi fora, e alguén que o estaba vendo dixo: vai desgobernado como un foguete sin varilla. Que é unha maneira fantástico de dicilo, non? E pouco despois pasou outro que debía ir cunha avería, iba máis lento e así, e dese o comentario foi: tenme no sangue con jorrío nos tobillos. Iso está en todas partes e é cuestión de poñer a orella. Eu, unha das persoas máis serias que coñecín na miña vida foi meu pai. Meu pai chamábase Reinaldo, que é un nome que xa descoidado. E era un home moi serio, ata o punto de que as veciñas, cando algún crío se portaba mal ou non quería comer, non lle falaban do home do saco, senón de meu pai. E eu teño oído algunha dicirlle: neno, como non comas a sopa, aviso ao señor Reinaldo. E, sin embargo, sendo como era unha persoa moi seria, era alguén que tiña un sentido do humor e unha retranca increíbles. Digo tiña porque aí xa anos que morreu. Algunha das frases que aparecen no Chao do Castro teño xa escoitado eu, a él. Deus chopaje cunha moza que onde mexe faga unha posa. Cousas dese tipo. E despois tiña esa maneira de dicir as cousas que se escoitan moitas veces nos paisanos. Eu recordo unha vez que estaba falando de alguén que non era moi listo. E claro, o meu pai nunca diría ese parvo. O que dixo foi de outra forma, máis elegante. Ese o que ten de listo boa falta lle fai. Todo iso ten un valor literario que hai que explotar. E eu penso que é unha asignatura pendente, porque é algo que funciona ben e que é interesante. E xa sin meternos en cuestións de xuramentos e demais, onde a creatividade é increíble. Eu tiña un veciño, por exemplo, que tiña un repertorio de xuramentos moi especiais, debía ser ele así especialmente creativo, non? Me caja unha primeira camiseta de Colón. Algúns bastante irreverentes, pero rebuscados. Eu recordo oírlle: me cajo hasta nos patucos del niño Jesús. Algúns que son abstractos: me cago na puta voladora. Non sei, é humor de sal gordo, pero ese humor gordo pasado polo alambique da creación e un pouco refinado, eu penso que é un material que hai que aproveitar, e que é moi interesante. A que hora teño que rematar? Era as 11. Ui. 5 minutos máis. Vale, pois 5 minutos foiseme un pouco o tempo. Quería falar tamén de lingua. A lingua é algo que me preocupa e o que me dedico profesionalmente.
E, bueno, como imaginaredes, estou preocupado pola situación. A situación non é boa. Tamén é verdad que estou firmemente convencido de que non é tan mala como pensamos ou como nos fan pensar. Os galegos somos un pobo increíblemente duro con nós mesmos. E temos unha certa propensión a ver cousas negativas cando alguén che sinala algo positivo. Hoxe saes de casa, está un día fantástico de primavera e dis que día tan bonito está hoxe. E se hai un galego ao lado, diche, sí, pero para mañá xa dan chuvia. E así, e eu penso que iso pasa moito tamén coa lingua, non? En vez de darnos conta de que temos un tesouro e un valor aí e algo que hai que poñer en valor, moitos galegos ven a lingua como algo que estorba e do que hai que desfacerse, non? Que non se note ou que se note o menos posible. E eu penso que iso é un erro moi grande. E moitas veces as propias mensaxes que transmitimos, os que intentamos traballar polo uso da lingua, son bastante negativas. Hai pouco tempo veríades na prensa esta noticia que publicou en primeiro lugar a Voz de Galicia, porque lla filtrei a un xornalista e insistinlle en que era interesante publicalo. E despois, hubo máis eco de outros xornais, sobre todo o día seguinte. E é algo que, pasou bastante sen pena ni gloria. Isto está baseado nun estudo que fai o Ministerio de Cultura francés. É un estudo no que fai unha especie de ranking de linguas tendo en conta unha serie de factores. Non só a presión demográfica, non só o número de falantes, sino tamén outros factores, desde a súa presenza en internet ata o número de libros publicados nesa lingua, o número de títulos traducidos a esa lingua, etc. Os rankings son un pouco o que son e son fiables ata certo punto, non? Pero eu, moitas veces, cando vou aos centros, pregunto-lles aos rapaces, non? No mundo falanse 6 ou 7.000 linguas. Simplemente, tendo en conta o número de falantes, en que posto situaríades o galego? E casi nunca baixa do posto 3.000, segundo a opinión dos rapaces. Cando, obxectivamente, polo número de falantes o galego que falamos aquí, case 2 millóns de personas estaría aproximadamente no posto 160. Iso en canto a presión demográfica. Con outros factores mellora. Pero non temos, ou temos moi pouco, ou eu detecto que temos moi pouco o concepto ou visión do galego. E eu penso que é algo no que como pobo, como colectividade, nos estamos confundindo e estamos desvaldindo un patrimonio que eu penso que é o máis importante que temos. Si somos galegos, como dicía Castelao, sobre todo por obra e gracia da lingua. Penso que é algo que temos que manter. Non me estendo máis. Estas xornadas son para vós e non quero roubarvos máis tempo. Moitas grazas pola vosa atención. Pois nada, moitísimas gracias, Adriana, por hacernos rir, e, que sabes que o premio, xa vimos dicindo, o premio do lectorado, non é sequera de nos. Si, o profesorado e os mediadores de lecturas que fixeron as túas xuntas a man dos rapaces. Moitísimas grazas.